Hola, hola, xogues. Saímos novamente a rúa para facervos preguntas que vos van a interesar moitísimo. Nas curiosidades de hoxe falaremos sobre o Día de Nadal. En Abre o Telón teremos un novo conto e unha nova actuación musical. No reto de hoxe, atentos, Zapatilla Challenge. E remataremos o programa con Cadelo. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi. Pablo. Robi, que sempre vos estades esquecendo de mí. Como vamos a esquecerse? Nunca estás calado. Que a mí gustame moito falar e demais soy tan listo. E modesto sobre todo. Pois a que non sabía Para o carro, que agora non é o teu turno. Veña, vos los dous, que o tempo apremia. Temos que ver que pasou hoxe pola rúa. Mellor. Imos co programa. Hai algunha película así en especial que mires todos os anos ou que sexa típica do Nadal que digas este ano temos que vela? Solo en casa. Encántame. Non. Non, el solo de Harry Potter e de Batman, a que sí? No pasado vi unha que chamábase Klaus por Noiteboa. Solo en casa. Solo en casa, ¿no? E outro día cual vimos? La Nochebuena es mi condena. Ah, no, coñecía esa, Muy divertida, recomendádela. muy divertida. Crónicas de Navidad. Crónicas de Navidad. Eu teño unha, cal? Que hace pouco mirei na tele e encontreime unha película que se chamaba Santa Claus y compañía. É moi divertida porque non quero hacer spoiler, pero intentan salvar a Papá Noel del mundo de los humanos. Crónicas de Navidad. Crónicas de Navidad, sí. ¿Pero la 1 o la 2? ¿Cuál recomiendas más? Ambas. Algunis. Sí, todas las navidades. Yo un día vi la de Frozen. Sí, a de Frozen. E recoméndala. Y justo este martes El vimos Grinch. la de Solo en casa. Scrooge. O Grinch gústame bastante. Non a miro todos os anos, pero sí que é unha película que mirei moitas veces. Una vez vimos o Grinch, pero no nos ¿No te gustó? Bueno. La patrulla canina ni no, Galeta. Algunha película de Nadal, sí. Pois Charlie e a fábrica de chocolate, porque eu no Nadal como moito chocolate. E ti? Tamén, A mesma? sí, porque somos irmáns. Ah, e ti? Tamén. Tamén, os tres? La de Solo en casa. Sí, ¿no? Sí, esa é moi buena. Sí, tamén, pero esa xa vimos xa Xa fai tempo. moitas veces, ademais. Dun neno que queda só na casa e a súa familia viaxa e se olvidan del. Igual este ano podemos poñerlles a estos a ver si les gusta. Mira, pero él é un pouco como neno de Solo en casa. Igual empezamos este ano. Vi Salmó Belén. É a historia de como foi o nacemento de Jesús. E a recomendas aos nosos xogers? Sí, é moi graciosa e divertida, así que claramente. Vale. Que interesante. A parte da rúa é unha das miñas favoritas. E ti, Rami, por que non dis nada? Por que tes esa mirada? Porque chega o que máis me gusta. A miña sección. Xa decía eu. Atentos, porque hoxe vos vou contar algo super interesante. Na sección de hoxe temos algunhas curiosidades do que se fai o Día de Nadal. Comezamos! En Letonia teñen unha costume moi bonita para cando unha persoa quere coller o seu agasallo da árbore. Trátase de recitar un poema por cada agasallo que se queira recibir. Así que o seu lema é por un agasallo, un poema. É unha moi boa idea, podedes probala vos tamén. Na República Checa, para avisar de que os agasallos xa están baixo a árbore, soa unha campá. E así ninguén se despista. Esa sí que é boa idea. Isto tiña que pasar aquí tamén para non quedarme dormido. En Alemania, en vez de recibir agasallos en Noiteboa, recíbennos moito antes, a noite do 5 de decembro, máis de 15 días antes. ¡Que sorte! Pero non é igual que o que celebramos nós, porque ali os nenos e nenas poñen os zapatos máis grandes que teñen e os poñen diante da porta,
para que na mañá seguinte aparezcan cheiños de caramelos, mandarinas, cacahuetes e algún pequeño agasallo. Que vos parecen as curiosidades de hoxe? A mí, moi interesantes. Chao! A verdade é que sí, foi interesantísimo. E o máis importante de todo, Pablo, que aprendimos un montón de cosas novas. E que, como di o refrán, nunca irás o niño sen saber outro pouquiño. E sen máis demora, imos coa seguinte sección, que é unha sección moi especial. Sogers, queredes saber cal é? Eles non sei, pero, por suposto. Pois mira, Rabi, hoxe toca... Abre o telón! O gato Sol. Hai moito tempo, nun país moi remoto, existía unha aldea pequena e humilde, pero chea de xente boa e alegre. Alí vivía un ancián moi listo que se chamaba Boncuán. Todos os habitantes da aldea respectábano e pedíanlle consello. Ensinaba aos nenos e as nenas pequenas a sumar e a restar. E dicíase que sabía todos os nomes de todas as cousas. Nesta aldea vivía tamén un mozo campesiño chamado Tuxín. Era alegre e forte e grande amigo de todos os seus veciños. Pero non só dos humanos, senón tamén dos animais. Vivía nunha casiña xusto ao pé da fraga, para poder así escoitar o canto dos paxaros e alimentar os pequenos animais que ás veces o viñan a visitar. Unha noite, Tuc oíu un miaño moi triste que viña dende a fraga. Intrigado, internouse entre as árbores frondosas buscando quen podería miañar así. Nun claro da fraga encontrou un gatiño moi pequeno, perdido e só, que miañaba pedindo axuda. Tuc colleu o pequeno animal entre os seus fortes brazos e levouno para a casa. Así, o gato quedou a vivir con Tuc. Axiña se converteron en grandes amigos. Xogaban e compartían todo, até a comida. Un día, cando o gato xa era grande e forte, Tuc mirouno e pensou: o gato é o meu mellor amigo. É forte e listo. É o mellor compañeiro que nunca tiven. Creo que gato non é o nome máis adecuado para el. Necesita un nome máis importante. Tuc decidiu visitar o ancián porque se alguén podía axudalo a por un bo nome ao seu gato, ese era o sabio Boncuán. Tuc chegou co gato montado no seu ombreiro, como sempre. Boncuán alegrouse de velo e acariñou o gato afectuosamente. Así pois, meu bo amigo Tuc e meu bo amigo gato, dixo Boncuán, que vos trae pola miña humilde casa? Pensei, dixo Tuc, cambiarlle o nome ao gato por outro máis importante. Gato é o meu mellor amigo, e creo que o nome que ten é demasiado humilde para el. Necesito algo que soe mellor. E como tiñas pensado chamarlle? Preguntou Boncuán, fumando da súa pipa. Sol, dixo Tuc. Tiña pensado chamarlle Sol, porque o sol é o máis importante de todas as cousas. Sen el non teríamos colleitas, nin bons días de verán. Non hai nada máis forte co sol. O vello Boncuán sorriu e dixo: certo, Tuquiño, o sol é a máis forte de todas as cousas, exceptuando as nubes que o poden tapar. É certo, dixo Tuc. Entón, chamarei o gato Nube, xa que non hai nada máis forte que as nubes.
Sí, dixo o ancián, non hai nada máis forte que as nubes, exceptuando o vento que as arrastra dun lado para outro. Tes razón, sabio bon. Entón, vou chamar o gato vento, xa que é máis forte que o sol e as nubes. Todo o tempo, Gato enredaba con Bon Juan, sen facer moito caso á conversa dos homes. Non hai nada máis forte que o vento, en efecto, excepto os fortes muros que o deteñen, evitando que entre nas casas. Ben, entón, vou chamar o gato muro. Tes razón. Bon Juan asentiu. Sí, non hai nada máis forte que un sólido muro, Tuquiño. Xa se erguía Tuc, contento de ter encontrado, por fin, o nome adecuado. Cando Bon Juan dixo: non hai nada máis forte co muro, a excepción do rato que fai buracos a través del. Non é así, Tuc? Vaya, é certo. En verdade é sabio, Bon Juan. Vou chamar o gato Rato, aínda que soa un pouco extraño. Sí, dixo o sabio cun sorriso nos labios. É extraño, un gato chamado Rato, pero, finalmente, non hai nada máis forte que o rato, non é? Tuc pensou un momento e dixo: sí que hai. Bon Juan, gato é máis forte que o rato, porque cando hai un gato na casa, os ratos non entran nela. Bon Juan asentiu compracido, agarimando o gato entre as orellas, facendo rosmar. Certo, Tuquiño, ves? Finalmente resulta que o mellor nome para gato é gato, e que, aínda que ti pensabas que non era un nome suficientemente importante, estabas enganado. Sol, nubes, vento, muro, rato e gato non son ningún máis forte co outro, senón todos iguais en fortaleza e debilidade. Ti mesmo decatácheste de que todas as cousas, até as máis pequenas, son importantes e necesarias. Non hai nada neste mundo máis forte que nada, nin ninguén máis importante que ninguén. La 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 la. Por tocar a pandeireta gañei unha saia nova que ti me queres quitare, porque ti dis que me adoras, en verdad ti me adoras. A saia non me as quitare, as quitarme a cintura, que alegría me has de dar. Son
la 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 la. Eu son muller, eu son galega, dame bisneta de labrejas. Somos bravas e fermosas, como a carballos cando o vento zoa. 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 Ai, encántame abre o telón. A min tamén, pero a que non sabes o que tamén lle encanta aos xoggers? Pois eu, que son o loro máis guapo de todo o mundo. Anda. Encantanlle os retos. Veña, Pablo. Xa teño medo. Xa, imos ver cal nos toca. E hoxe toca Zapatilla Challenge. Dentro o reto. Reto Zapatilla Challenge. Para o seguinte reto deberedes sacarvos un zapato e colocalo na planta do outro pé. Despois deberedes dar unha volta completa sen que o zapato caia. Pablo, tiñas que ver a túa cara mentras facías o reto. Pero que dis? É que foi boísima, de verdad, moi graciosa. Claro, como esta vez perdín eu. Que non, é que era digna de ver, de verdad. Xogues, pois animades a enviarnos un vídeo facendo o vídeo? Sinto moito, pero hasta aquí o programa de hoxe. Cada vez pasa máis rápido e a verdade é que empezo a poñarme triste. Pois se queres quedar aquí esta mañá quedas sola, que eu marcho, que despois do día tan duro de traballo merezco un bo baño con espuma. Mira que eres, Rabi, de verdad. Xoggers, isto e moito máis vades poder atopar en Pontexogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Lembrade que mañá estamos aquí en Pontexogos TV.